O cerco galego ponse a nova medida de pesca de limitar a captura da sardiña a 500 kg por embarcación. Os profesionais apuntan que é unha cantidade ínfima e piden buscar outras vías para manter a pesqueira aberta. A sardiña é agora mesmo a especie que está a manter a actividade da meirande parte do cerco de Portosín e tamén de Galicia. A campaña comezou no mes de marzo e, segundo os datos do Ministerio de Pesca, queda pouca cota disponible. Para intentar alongar a campaña, esta institución vende reducir a cota diaria a 500 kg por barco, algo ao que se opón o sector. De onde que chegou a noticia, eu estuve en contacto co presidente da Federación Nacional, cas OPEs correspondientes, ca Federación Galega, ca Provincial, e todos estamos de acordo en que non vamos a permitir que se baixe ningún cupo aos barcos, xa que é o establecido por lei, e si é verdad que estamos quedando, que se está acabando a cuota general para todos, o que teñen que facer é facer un intercambio anterior, antes de que se acabe ao peixe, a Portugal, como se fixo en anos anteriores. Desde logo, hai un incomodo general en todos os barcos, porque aínda faltan barcos para baixar desde o Cantábrico, que estaba na campaña da anchoa, que chegan aquí que teñan 2 ou 3 semanas de peixe, crealles un conflito económico bastante serio. Visión compartida por patróns maiores de outras confrarías e diferentes armadores ao considerar insuficientes 500 kg de sardiña diarios. Queren botar a xente á calle. Como lle paren a actividade do traballo dos mariñeiros, pois pode haber serias consecuencias. 500 kg, ni 700, ni 1000 kg, é dicir, un barco dos nosos, daqui de Portosín, que ten unha eslora bastante grande, solo por arrancar o barco xa consumen casi má tanto gasoil como o que van a recuperar pescándose eses peixes. Polo tanto, non é factible. Temos que ter en conta que a especie está recuperada, porque de feito os armadores non fan máis que dicirme que o mar está cheo de sardiñas. De feito, polas mañás, cando veño para traballar, vexo aí as descargas e todos traen o cupo a uns horarios adecuados, é dicir, a medianoite xa traen un cupo feito. Polo que reclama que se amplíe a cota designada de sardiña para España. Planea sobre a flota a posibilidade de que peche a pesqueira desta especie a que está a manter a actividade de numerosos cerqueiros. Estamos sin cosurelo, estamos sin xardas, aquí parece que peligra todas esas especies, menos a sardiña. É o único recurso que podemos pescar e creo que non nos poden deixar sin pescar. Non se pode reducir o cupo para estiralo. Con pouco peixe a empresa non subsiste. As cuotas que son as establecidas e son adecuadas para que a empresa subsista. O sector actuará para evitar que finalmente se implante esta medida de reducir os 10.000 e 5.000 kg semanais que hai agora mesmo, segundo o tamaño do barco, a 500 kg diarios por cada embarcación. Desde a Cofradía de Portosín mandamos unha carta, mas estou falando con eles, tanto a SOPES como a Federación Galega e a Provincial, reivindicando as nosas queixas, solicitando unha reunión na Xunta de Galicia para que se solventa este problema e que podamos seguir ca actividade. Agora que chegan os barcos, os precios todo o ano da sardiña foi asequible, foi de €1, non baixou a máis cativa, e creo que hasta 2,70, 2,40 que foi hoxe, e creo que é necesario que siga a actividade, tanto para a cofradía como para os mesmos pescadores. Para conseguilo, Gaciño aposta por realizar un intercambio de especies entre España e Portugal, xa que o país luso conta co 70% da cota disponible de sardiña para augas ibéricas. Cedémolle peixe que nos sobra a nós, en este caso peixe espada, que parece que si o necesitan e que nos temos, e caminaremos por sardiña. Tamén é verdad que non sei a cantidad de sardiña que nos van a ceder este ano, ou intercambiar, porque o día 15 deste mes tamén se certifica a sardiña ibérica, con a certificación MSC, do cal para os barcos, para os mariñeiros e mesmo para as cofradías sempre enriquece máis, o precio da certificación MSC sempre é máis alta. Por lo tanto, a mellor queren aproveitar eles o seu peixe para facer un negocio, para facer cartos, e non nos darían nos. Eu creo que teñen que mirar a maneira de que sí que podamos seguir ca actividade e sin parar. Si paran os barcos agora vai ser un problema bastante gordo. Por eso fan un chamamento ás institucións para atopar a mellor solución e poder resolver esta problemática que poría en xaque o sector do cerco da comarca e de Galicia.